Imos ca información deportiva. Dobre xornada de traiñeiras nas ligas A e B, con regatas en Bueu e en Chapela. A Liga F vivirá a súa terceira proba coa disputa da bandeira Concello de Redondela. A Liga Galega de Traiñeiras colle velocidade e esta segunda fin de semana de xullo contará con 5 regatas. A provincia de Pontevedra será o escenario no que se desenvolvan estas probas nas que se agarda un gran nivel competitivo. A Liga terá unha dobre cita coa disputa da 31ª bandeira Concello de Bueu. O peirao local encherase de afeccionados para animar os seus mañá sábado a partir das 5:30 da tarde, cando arranque a competición. Tras esta primeira xornada, o domingo volverá a ser o escenario das regatas coa proba que arrancará ás 12 do mediodía. Polo momento, na clasificación xeral hai un empate á cabeza. Cabo da Cruz lidera a táboa, pero ten os mesmos puntos que San Bertolameu, xa que os dous equipos gañaron unha proba e na outra foron segundos. A embarcación crucense afronta esta dobre xornada con gañas de seguir amosando unha gran versión. Ternos con ese liderazgo, ou intentalo polo menos, vamos a pelexar por el, por estar aí entre os tres primeiros, esa é un pouco a idea que temos. Todo o rival é bo, non se pode dar nada por vencido, non vamos a... Os demás equipos reman todos teñen remeiros consolidados bons, como pode ser Meira, como pode ser Tirán, como pode ser ahora mismo Mecos, que está con unha boa tempada, e nós vamos a estar aí, eso sí, peleando sempre. E se podemos ganar, que duda cabe. É doble xornada, non sei se o sabedes, os mellores tempos dos dous días, do sábado e do domingo, e, bueno, eso, intentar consolidar o liderazgo na Liga. Tirán e Mecos teñen 15 puntos cada un e son terceiro e cuarto respectivamente. Máis presenza do Barbanza verá na Liga B, que terá tamén unha dobre xornada. O sábado disputarás a segunda bandeira Praia da Pescadoira, que tamén se desenvolverá na contorna do peirao de Bueu ás 5 da tarde. E o domingo a competición trasladase a Chapela, onde estará en xogo a cuarta bandeira Chapela-Bofco a partir das 11 da mañá. Rianxo parte cunha lixeira vantaxe logo de impoñerse na regata inaugural, mentres que Puebla é segunda na xeral. Salgado Perillo parte dentro do terceiro posto, Cabo da Cruz B do cuarto e Ribeira do quinto. Sumando puntos, o primer día, a primeira xornada que tuvamos na Pobra, pois quedounos un sabor agridulce. Pensamos que podemos ter un pouquiño máis de potencial, querémolo firmemente, cos rapaces, o que máis nos gusta que son rapaces e non lle queremos meter ninguna presión, eles van a remar con o seu disfrute, o seu ocio e o seu benestar. Pensamos que sí, que van a dar un paso máis. Creemos firmemente nos rapaces, na xuventud que ven aí, e penso que van a dar guerra. E penso que poden estar tranquilamente entre os tres primeiros na Liga B. E a Liga F regresa o domingo coa 11ª bandeira feminina Concello de Redondela. As augas que bañan o peirao de Chapela acollerán esta regata que comezará ás 11:30 da mañá. Salgado Perillo é o líder da xeral ao ter no seu haber 2 vitorias nas 2 bandeiras que se disputaron. Chapela parte dentro do segundo lugar e a Megrove do terceiro. Cabo da Cruz de quinta, Estirán a sexta e Rianxo sétima. As remeiras vermellas teñen tamén o seu propio obxectivo. A ver se somos capaz que se consoliden e que intentar dar un saltiño, como fixamos o ano pasado, que fomos de menos a máis, e intentar estar na tanda de honra, intentalo polo menos, algo que sería máis factible se houbera unha continuidade, unha consolidación da xente do ano pasado, que se nos caeu, e agora é volver cada ano, é volver a retomar, que é o difícil, non? A emoción das traiñeiras regresa unha fin de semana máis con moito en xogo para as embarcacións da comarca.